Que tal? Moi boa noite, un sábado 23 de febreiro, luns, comezamos unha nova semana, empezamos falando dunha ferramenta que temos en Aspontes agora mesmo, da que hai que sacar partido, eses fondos de transición xusta, iso sí, teñen un límite, temos 3 meses para solicitalos. Esa información co que abrimos este espazo no que vos damos a benvida. Grazas por estardes aquí. Os fondos de transición xusta están a revelarse como ferramenta chave para a transformación industrial da nosa vila e a nosa bisbarra, sobre todo despois de que a Xunta de Galicia dese un paso atrás e optase por rectificar as bases que rexerán a concesión destas axudas, recoñecendo as Pontes e Cerceda como zonas vulnerables e prioritarias na concesión destas achegas. E que logo dun primeiro reparto dos fondos europeos que seguen unha liña de táboa rasa para toda a provincia da Coruña, atendíase a demanda pontesa e a Consellería de Economía e Industria destinará 40 dos 80 millóns de euros de fondos europeos dispoñibles a unha liña de axudas exclusiva para a nosa vila e para Cerceda, que se van dirixir a financiar proxectos de descarbonización e renovación industrial de industrias tractoras con capacidade para transformar o tecido productivo, modernizar os procesos industriais e xerar actividade económica sustentable a medio e longo prazo. Dende o Executivo Local, a Edil de Industria celebraba estas correccións feitas dende a Xunta e agora centran os esforzos en que os novos fondos sirvan para mitigar a incidencia do peche da central térmica. Sí, efectivamente. Están axudando e además son indispensables para que zonas nas que sufrimos un impacto tan forte como foi o peche da central térmica, no noso caso que ven precedido dun peche da explotación mineira e dunha actividade que no seu conxunto xerou durante décadas máis de 3.000 empregos no municipio, pois, bueno, unha ferramenta fundamental e moi necesaria para poder recuperar ese músculo industrial e dinamizar socioeconómicamente pois, as vilas que estamos afectadas e sobre todo no ámbito laboral, obviamente, que é o que no que máis impacto sufrimos. Así as cousas, os proxectos subvencionables deberán implicar unha inversión mínima de 10 millóns de euros. A semana de xeito complementario destinaránse outros 22 millóns de euros a préstamos parcialmente reembolsables para pequenas e medianas empresas e que se poderán solicitar ata principios do mes de abril. A marxe deste novo paquete de axudas, a día de hoxe nas Pontes xa se está a desenvolver o proxecto Toxo Verde para recuperar o Topala do Lago e tamén habilitar unha zona de museo aire libre con material e maquinaria da antiga mina de Endesa, en o que se están a investir case 1,6 millóns de euros procedentes tamén das axudas de transición xusta. Por outra banda, a cooperativa de Transreunidos iniciou as operacións xa no novo centro logístico de Penapurreira, do que acadaban a xestión e no que a metade da inversión de case 1,4 millóns de euros tamén procedía de fondos de transición xusta. Segue adiante o programa de compostaxe e séguese abrindo a novas entidades locais para que todos e todas podamos acceder a esta oportunidade. O programa de compostaxe doméstica Camiño Sostible, impulsado entre o Concello e a Xunta de Galicia co respaldo dos fondos europeos Next Generation, regresa esta semana á actualidade e que este mesmo venres vaise realizar unha sesión formativa sobre compostaxe de materia orgánica que tamén vai incluir o reparto de composteiros para o fogar. Será ás 6 da tarde no local social do colectivo Vincallo, da Calda Velaíña, e a participación está aberta ás persoas xa anotadas nesta campaña e tamén ás que desexen sumarse á mesma. É que todos aqueles veciños e veciñas cun pequeno terreo poderán aprender a transformar os seus restos orgánicos en abono natural de alta calidade, reducindo a cantidade de lixo que chega ao colector e contribuindo a unha economía circular máis eficiente nas Pontes. Como apuntábamos, ademais da formación, o Concello vai facer entrega aos participantes dun composteiro de balde, ao que se sumará o respaldo de expertos na materia que estarán a dispor dos participantes ante calquera dúbida coa fin de garantir unha correcta posta en marcha e seguimento da campaña. Para participar, abonda con acceder á web aspontes.ocaminosostible.gal, telefonar ao 647 521 464 ou ben enviar un correo electrónico a info@ocaminosostible.gal. Ademais, o vindeiro 15 de marzo, coincidindo coa feira, dende as 10:30 vais instalar un posto informativo coa fin de solventar as dúbidas de todo aquel veciño ou veciña que desexe participar nesta actividade. Repasamos tamén o que foron as actividades da fin de semana, tivemos música, tivemos verbena coa Orquestra Marbella. As Pontes pechou o Entroido 2026 da man dos éxitos musicais de todos os tempos e quedan das cancións máis novidosas de Aitana, Karol G ou Bruno Mars ata sons de décadas pasadas, pero que seguen a ser recordadas por todos, soaban na noite do venres no baile de Entroido municipal.
A proposta de ocio deseñada polo Departamento Municipal de Cultura logrou reunir no patio de Santa María a veciños e veciñas que se animaron pouco antes da medianoite a botar uns bailes ao son dunha das mellores orquestras que temos na verbena galega, como é a Marbella. A formación pontevedresa meteuse o público local no peto grazas non só aos seus temas ou coreografías, senón tamén da man da súa implicación co público que foi un máis do espectáculo. Bailes, disfraces e moita diversión e festa para despedir por todo o alto a homenaxe de pontes e pontesas ao gran Don Carnal. Tamén tivemos un concerto de novos Super F, se subían ao escenario de As Pontes no Auditorio Municipal e ademais acompañados ni máis ni menos que de Madame Ver. O mellor rol local xunto co blues e o R&B máis potente da contorna se deron cita pasado venres sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobi. E que os Pontes e Super F e a banda coruñesa Madame Ver non deixaron indiferente a gran cantidade de público que acudiu á súa chamada e un concerto no que se reivindicou o bo rock que se fai na nosa vila. Genel Vérez, César Yáñez e Carlos Moreno foron os encargados de abrir unha velada moi agardada para moitos dos seus seguidores e seguidoras máis fideis e que, malia que o pasado mes de decembro xa podían gozar dun pequeno aperitivo da súa banda favorita nun concerto no Lar de Endesa, estaban a desexar ese regreso por todo o alto ás orixes desta agrupación. E que sen deixar de lado Super F, sí que é certo que estes tres músicos estiveron case unha década dedicados en exclusiva a súa homenaxe a Jimi Hendrix da man de On Fire. Iso sí, o concerto que tivemos a oportunidade de desfrutar o pasado venres volvía ás súas orixes, a temas incluídos en Puñales, Sin Aliento ou nas súas cancións incendiarias. Nos hermanamos a darnos por vencidos.
Ademais desta volta pola Porta Grande, Super F apostou pola compañía inmellorable de Madame Bert, coa voz de Carla de Figueredo, e coa que tamén compartiron algún que outro tema. Tras deste regreso aos escenarios, Super F e Madame Bert iniciará unha xira conxunta e que ven de anunciar as súas 3 primeiras localizacións, Coruña, Lugo e Ferrol, pero as que de seguro lles quedan aínda moitas citas máis por confirmar de cara ao verán. Esta fin de semana volve a casa Ana González Ramil, unha pontesa que sacou o seu primeiro poemario e que vai estar na nosa localidade presentando o venres. O Museo Etnográfico Montecaxado abrirá as súas portas este venres para recibir a Ana González Ramil. A escritora pontesa residente na Laracha vende sacar á venda a súa ópera prima, Mi vida en unha poesía, unha colección de 60 poemas nos que a autora fala de temas moi persoais como a morte, a familia e as súas vivencias e que completa tamén con diferentes textos centrados en temas de gran actualidade. Ramil estará no Museo Etnográfico dende as 8 do serán, dando a coñecer algunhas das súas composicións que irá intercalando con apuntes sobre como se foi fraguando este proxecto literario e que a autora pretende nunha segunda edición achegar a librerías de fora de Galicia. O acto será de entrada libre ata completar aforo. E antes desta cita temos outra cita tamén literaria, a de cada semana, a dos xoves na Biblio. Xoves na Biblio muda esta semana non só de escenario, senón tamén de disciplina. Así en 3 días tocará chegarse ata o Auditorio Municipal Alubi, onde vai ter lugar o concerto didáctico A Banda no Rock. A proposta está encabezada pola actriz Cris Collazo e o seu compañeiro Josiño Porto, que darán vida a Pincho e Púa, dúas personaxes que nos falan da importancia de pertencer a un colectivo e de compartir aquilo que nos apaixoa. Pincho non está a atravesar un bon momento, mas gracias ao apoio das súas amigas do grupo e sobre todo da música, vai superar todas as adversidades ou polo menos a levalas mellor. Collazo e Porto non van estar sós no escenario Pontes porque van contar coa axuda do alumnado e corpo docente do Conservatorio de Música das Pontes, que levan xa varias semanas a traballar neste proxecto, incluso involucrando as familias dos seus estudantes. É que esta proposta, dirixida a un público familiar, é unha alternativa perfecta para desfrutar da tarde dos xoves. Como sempre, Xoves na Biblio arrincará ás 6 con entrada libre ata completar aforo. Imos agora coa información deportiva co que deu de si esta fin de semana na que tivemos múltiples actividades deportivas. O
O Club Deportivo As Pontes suma nova derrota. Neste caso cae ante o Torre por 3-2 e segue como último do seu grupo, pero cunha xornada menos por disputar, pero coa mesma diferenza, xa que non foi capaz de puntuar ante ningún dos equipos que o preceden directamente nos postos que marcan a salvación. Así o vindeiro domingo toca recibir o Oza, tamén en descenso, pero con 8 puntos máis coas Pontes e aún da salvación. En veteráns, derrota contundente dos de Mieres por 0-7 ante o Peunuquería, denantes de visitar o Fontemayor, o equipo que os precede na táboa coa relativa tranquilidade que dá estar 6 puntos por riba do descenso. Con respecto ao conxunto feminino sénior, perdía onte ante o Marino de Mera por 1-2 no encontro correspondente á Copa Coruña. Iso sí, as pontesas seguen aínda como terceiras na clasificación. En fútbol sala, preocupante a derrota do Asteo na casa, segunda xornada consecutiva sen puntuar tras caer ante o Noia B. Os ponteses estiveron por detrás do marcador toda a primeira metade, pero no segundo tempo lograban o empate en tan só 8 minutos. Male a merecer adiantarse, o Asteo non foi efectivo e a 3 minutos do final o Noia lograba os 2 tantos que lle otorgarían a victoria e os 3 puntos da xornada. Aínda así, o Asteo mantense na segunda praza do seu grupo, a tan só un punto do Lugo Sala e denantes de visitar o Vilalba. Os que sí que gañaron foron os do filial, cómoda goleada ante o U de Estrada por 7-1, que permite sumar 3 puntos moi necesarios para verse nunha posición xa máis desafogada na Liga. Xa nas categorías de base, os cadetes perdían por 5-4 ante o Parrulo B, o igual que os infantís, que perderon por 8-2 ante o 5 Coruña, e os Alevins A, neste caso, perdían por 5-4 tamén ante o 5 Coruña. Pola contra, os Alevins B empataron a 3 ante o Narón e os Benxamíns lograban unha victoria na casa da Unidade de Fene por 2 goles a 5. Con respecto ao Lagosport, 3 xogadoras do clube formaron parte da selección galega que se trasladou a Salou para disputar o Campeonato de España desta modalidade a pasada fin de semana. Así, en sub-14, en Galicia, coas pontesas Adair Legaspi e Daniela Feal quedaba a novena tras derrotar nos penaltis a Cantabria e logo de rematar con empate a 3 goles o tempo regulamentario. Pola súa parte, Laura García, integrante do combinado galego sub-16, caía na final ante Cataluña por 7 goles a 2. Xa en hockey, dobre victoria do HC As Pontes en categoría Benxamín e Alevín ante o Cambre e victoria tamén en rugby do equipo de M14 que derrotou por 7-37 o Ferrol. Rematamos con piragüismo porque o grupo juvenil estivo esta fin de semana no Campeonato Galego de Inverno de Fondo e con moi bons resultados. De feito, o equipo veterán de 50-54 anos lograba a prata. Ademais, Ángel Pico foi terceiro nesta mesma categoría, pero na proba individual, seguido do tamén pontés Adrián Paz, que foi cuarto, mentras que Ernesto Garcedo foi oitavo. A Semade tamén acudían a esta convocatoria Omar Penabaz, que remataba no posto 38, Xalo Romero, que foi 41º, Xoel Timiraus, que remataba no posto 46, e Adrián Filgueira, que lograba o 53º mellor tempo na súa proba. Foi todo por hoxe, ata aquí chegamos neste luns 23, mañá martes 24, mañá volvemos, sabes que a cita é aquí, na televisión local e nos nosos servizos informativos diarios. Grazas, de cá mañá, boa noite e bo descanso.